de Culleredo a Coruña. Grupo que foi fundado no ano 1970 e desde fai varios anos ven colaborando nas festas de moitos povos e cidades de Galicia. Últimamente, marca do seu nome, correntemente despois de bailar a muñeira, os gaiteiros tocaban esta briosa xota que ten como característica principal a de ser os mozos os que empezan os puntos, aos que logo se unen as mozas para executar con elas a serie dos briosos pasos desta danza. Xota de Ordes por a agrupación folclórica No Solar de Culleredo a Coruña.